O Rotogal sufriu para deixar a vitoria na casa ante un combativo Goldacao. O choque foi ata o quinto set, onde os boirenses amarraron o triunfo. A Cachada colleu este sábado un duelo entre o Rotogal e Galdacao que Adrián Alves xa auguraba complicado e cumpriuse o augurio do adestrador local. Os vascos viñan ante complicarlle a vida ao Vigo Voleibol e chegaron a Boiro co mesmo obxectivo, forzando a disputa do quinto set para decidir o gañador. Os de Chicho Alves amosaron porque están na zona alta da táboa e impuxéronse por un traballado e pelexado 3-2. Os visitantes arrancaron con forza e adiantáronse no marcador grazas en parte aos erros do Rotogal. O Galdacao chegou a ter 6 puntos de renda, pero os locais acurtaron diferenzas, aínda que o xogo decantouse do lado dos vascos por 21-25. No segundo xogo mudaron as cousas. David e Casais tomaron o protagonismo en ataque para poñer por diante o seu equipo, que mellorou a súa eficacia logo de impoñerse por 25-18. O terceiro acto foi máis igualado e o Rotogal golpeou primeiro, pero os erros en ataque frearon o seu intento de seguir por diante. O Galdacao aproveitou estes fallos locais e tirou de garra para adiantarse ao sumar 2 bloqueos e un efectivo ataque para levarse o set por 24-26. O Rotogal non tiña marxe de erro se quería gañar e amosou a súa mellor versión. Foron eficaces e non concederon ocasións ao rival. Dominaron o xogo para poñer novamente as táboas despois de gañar o cuarto set por 25-16. O Galdacao púxose por diante nada máis arrancar o xogo de desempate, pero os locais non deron opcións e tomaron distancias para deixar o triunfo na casa levándose o set definitivo por 15-9. Os boirenses son cuartos ao contar con 14 puntos no seu haber.